Hoxe chegámonos a conversar coa directora do Grupo de Teatro de Coles, Matilde Vázquez, para continuar coñecendo as historias de Ourense. Nacín en Ourense, inda que a miña nai era daqui de Vilarchao, de Coles, pasei moita vida aquí en Coles, en Vilarchao, que é onde vivo agora. Criei-me en Ourense, viña moito por aquí, a casa da miña avoa, estudiei en Santiago Bioloxía, caseime 2 veces, con 2 homes maravillosos, os 2. Teño 3 fillos, Matuca, Gema e Xurxo, chamado Canito. Teño 3 netas, Ana, que está estudiando medicina xa, Carla e Eire, que é a pequeniña. Levo unha vida moi feliz, a verdade, sobre todo pensando o que está ocurrindo polo mundo. Creo que aquí Galicia é unha reserva humana. Lembra con moito cariño aqueles días de nena en Vilarchao, onde hoxe, xa xubilada, reside. A súa traxectoria profesional estivo sempre ligada ao teatro. Traballei na Universidade Laboral durante 40 anos como profesora catedrática de Bioloxía e tamén dando IAD, Iniciación a Arte Dramático, que era unha asignatura optativa en cuarto da ESO. No 2016 empecei a levar a Escola de Teatro de aquí de Coles. Actualmente somos 30 conmigo. Xa debimos de facer, o que sei, 14 obras, movémonos moito. Chegamos a Bilbao, a Madrid. E co grupo de teatro que tiña na Laboral, pois chegamos a Núar, actuamos no centro ourensano de Núar. Aí iba unha obra que era de Fernando Gabelo, bastante coñecido en Ourense, e el tamén era o protagonista. Valora especialmente ese intercambio interxeracional que se produce no grupo. No grupo hai persoas de 80 e pico anos e de 11. O sea, esos son os extremos. E a convivencia é preciosa, o que aprendemos nos dos rapaces e os rapaces de nós, pois está moi ben, todos nos sentimos moi a gusto. De feito, agora vamos a preparar unha obra que fixera eu cos rapaces da Universidade Laboral, que se chama Secuestrei a profesora. Pero claro, aquí a maioría que teño é xente maior, nenos teño a 6. Entonces, claro, non poden ser os alumnos. Entonces decidimos que os alumnos van a ser os maiores e os pequenos van a ser os profesores e os pais. E o estamos pasando en grande e aprendendo moitísimo. Da man de Ánxeles Cuña e con Sarabela chegou a ser actriz profesional. Ela o do teatro leva ao dentro. Eu xa de pequena no colexio actuaba en todas cuantas funcións había. Estudiei nas Carmelitas e as monxas metíanme hasta nunha cuna, metéronme de narradora cando era moi nena. O sea, bueno, a min sempre me gustou moito o teatro. E de feito, cando estaba en Santiago, viñeran a facer unha película junior e entonces eu presenteime de extra, non? Era nunha taberna que hai, o que tiña que facer era servir viño. Veu a miña nai e sacoume de ali. O sea que impensable, non? Eu entrei no mundo do teatro así como activa gracias a Ánxeles Cuña, porque Ánxeles Cuña, do Teatro Sarabela, pois era profesora tamén na Universidade Laboral e coñecímonos ali, empezamos xuntas, non? E foi ela a que me meteu neste mundo. Eu estuve no Sarabela tamén como actriz, pero hubo un momento en que eu non podía compaxinar a actriz profesional coa miña, coa docencia. Tuven que escoller porque tiña 3 fillos. Pois o sueldo regular era moi importante.
Matilde tamén forma parte da banda de música de Santárega como percusionista. Traballa na casa, no xardín, na horta. Faltanlle horas o día para tanta actividade. Unha enerxía que axuda a que os demais canalicen como ela a través do teatro. No grupo de coles hai persoas maiores que me sorprenden e que ademais que nunca fixeran teatro, non? Non solamente o ben que o fan, porque lle meten, pero as maiores, bueno, e as nenas tamén, os nenos tamén, pero a xente maior non nos esperas, non? E lo pasámoslo moi ben, porque vamos aquí, vamos a Coruña, vamos a Ferrol, e bueno, movémonos. E somos, pois, como decimos nós, unha pequena familia, a familia teatreira.